facemos a actividade hoxe visitamos, que consiste en xirar a bola e caerme en algún sitio, por exemplo. Ahora acabo de caer en Nueva Zelanda. E despois disso, cogemos un papel e hacemos como un dossier, no que unha persoa elixe con que transporte ir, por donde vamos, por que océano cruzamos, ata a donde chegamos. Se caemos en Nueva Zelanda, tenemos que buscar as súas costumes, comidas típicas, o tempo, os océanos, o pico máis alto e demais. E, bueno, isto é o que facemos na clase os vendres. Moi ben, Sara, gracias.